Bo día a todas e a todos, compañeiras e compañeiros da corporación e as persoas que nos estedes vendo na nosa canle de YouTube. Ben, hoxe vimos aquí, convocamos un pleno extraordinario cun único punto. Na parte resolutiva, primeiro, imos a pasar a aprobar a acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere comentar algo e se non, queda aprobada. No punto número 2, precisamos antes a ratificación da urxencia do asunto para incluir o punto na orde do día. Pasamos a votar. Votos a favor. Perdón, señora alcaldesa, primeiro haberá que abrir un debate sobre se é urxente ou non este punto. Tome palabra. Primeiro terá-nos que explicar por que é urxente este punto. Porque se fai así. Non podemos, faise así porque, tal e como comentei xa no pleno anterior e nas comisións informativas do anterior pleno ordinario que tivemos fai uns días, podemos utilizar esta fórmula cando non dá tempo a convocar a comisión informativa previa ao pleno. En este caso, a documentación chegou o martes 25 ás 2 da tarde e nós precisamos facer o pleno extraordinario esta semana, a semana que ven non a podemos facer e temos ata o día 10 para enviar toda a documentación, non soamente o que saia do pleno de hoxe, sino máis documentación que temos que enviar á FEGAM, co cal, simplemente polos tempos de convocatoria do pleno. Paso a palabra. Sí, pero entón usted está a dicir que tiñamos de plazo todo o día 10 de decembro para celebrar este pleno. Hoxe estamos a, non sei que día, a día 4, me parece. Puidos haber convocado a comisión informativa esta semana perfectamente e haber levado a pleno isto o martes que ven, o mércores que ven, porque o mércores será a última data, ou haberlo feito, sí, esas dúas datas, porque o lunes non se podía, porque é día festivo. E, sin embargo, así non se fixo. Había plazo suficiente para convocar a comisión informativa. Queremos saber por que non se convocou esa comisión informativa, porque tempo había. Insisto, a data de pleno que precisábamos facer era esta semana. Neste caso é porque o señor secretario a semana que ven non está. E a maiores, temos ata o día 10 non somente para enviar a documentación deste pleno, sino máis documentación. Preferimos ir con prazo abondo porque o límite é o día 10 e se enviamos algo á FEGAM ou necesitamos tamén facer algunha achega temos prazo. Non vexo problemática, a verdade. A problemática vai se ver na exposición posterior, porque vostedes aforranse unha comisión informativa na que se poderían aclarar determinados termos que van a vir aquí a pleno. Aforrándose esa comisión informativa non podemos aclarar eses termos. Ben, non sei se alguén ten algo máis que comentar, senón procedemos á votación da ratificación deste punto na orde do día. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 5 abstencións. E pasamos xa ao punto da orde do día, que é o traspaso da unidade asistencial de drogodependencias ao Servizo Galego de Saúde. Ben, traemos a este pleno este único punto. Ten un valor enorme para Burela, pero tamén para toda Galicia, o traspaso da unidade asistencial de drogodependencias ao Servizo Galego de Saúde, que será efectivo o 1 de xaneiro. Antes de analizar este acordo, creo que é imprescindible explicar con claridade o que é unha unidade asistencial de drogodependencias e por que este paso é tan relevante. Sabedes que a UAD e a SUAD son recursos sociosanitarios especializados, están formados por equipos multidisciplinares, combinan intervención psicolóxica, médica, social, terapéutica. Non son un servizo administrativo máis, son un espazo de acompañamento profundo ás persoas e ás familias, seguimento continuado con estas persoas que ademais atravesan situacións moi complexas. A unidade de Burela, ademais, é un exemplo extraordinario disto, leva funcionando dende o ano 94, son máis de 30 anos prestando atención. Faino gracias a un equipo de profesionais formado por 7 persoas. Neste momento non temos médico, está vacante, como en moitos outros momentos da unidade. Xa vou avanzando, si para o centro de saúde que temos aquí ao lado é complicado
cubrir prazas de médico ou para o noso hospital, imagínense pois para un humilde concello. Isto non ocorre solamente aquí. En Galicia hai 13 unidades como esta, xestionadas por concellos, están espalladas por todo o territorio, todas teñen historias e realidades distintas, pero sí que teñen unha característica común, é que levan anos asumindo competencias sanitarias sin ser parte do Sergas, con demanda crecente e recursos moi limitados. Por iso é importante facer memoria. Esta reflexión sobre integrar todas as unidades do sistema sanitario non é nova. En Galicia esta reflexión vende moi lonxe. Xa hai case 20 anos, estiven tirando de arquivo, e fora en aquel momento o Grupo Socialista de Vigo quen advirteu e di por primeira vez non somente pedía para a súa unidade, sino que falaba pois desta integración de todas as unidades, non como algo global, que é o que está a ocorrer hoxe en día. Esa proposta é certo que non avanzou, pero a necesidade pois, segueu presente dende aquel momento. Despois disto, ao longo de todos os anos, houbo peticións illadas, digamos que cada unidade pedía para sí, de algúns concellos, de profesionais, de algunha asociación, xa que en total son 17 as que hai en Galicia, insisto, 13 de concellos, que é o que traemos hoxe aquí, pero son 17 en total. Eran movimentos dispersos, non había unha folla de ruta común, e o quiebro real, ese punto no que todo cambia, chega coa pandemia. A pandemia foi un antes e un despois, xa que empeorou situacións persoais, deixou en evidencia que as unidades estaban afogadas, que non había persoal suficiente, e unha vez máis pois, que se estaban asumindo pois, competencias impropias que os concellos non eran capaces de xestionar. Aí é cando empeza a cobrar forza unha reivindicación común. En maio do 21 xa se aproba por primeira vez unha proposta socialista que pide iniciar un proceso de amplo de integración da SUADE nos Sergas. Sale adiante esta proposta. Aí xa se fala de décadas de trato discriminatorio e lembrando que estes servizos atendían cada ano e atenden a 13.000 persoas de toda Galicia. E aquí quero dicir algo que para min é esencial. A diferencia estivo na unión. Na unión liderada primeiro polas profesionais. Quero poñer en valor o traballo da directora da unidade de Burela, de todas as direccións do resto de unidades de Galicia, xa que foron elas e eles os que se uniron e lideraron e se reuniron as veces que foron necesarias en pandemia, recordo telemáticamente, e despois empezaron as reunións presenciais en Santiago, pois para estar hoxe celebrando aquí este pleno. E tamén na unión dos responsables políticos, fosen do concello que fosen, e de diferente cor, deixamos de lado as siglas para defender o que era xusto. Foi a unión dos concellos, dos profesionais, a unión da FEGAM e a unión da Administración Autonómica, cando finalmente escoitou e fixo posible chegar hoxe hasta aquí. O avance non é de ninguén en particular, é orgullo de traballo en equipo, de cooperación institucional, de intención política compartida, porque cando hai unión e cando hai vontade e cando poñemos as persoas no centro, pois pasan cousas boas e hoxe é unha delas. Insisto, as UAD prestan unha atención sociosanitaria complexa, era imprescindible que pasasen a depender da administración que realmente ten a competencia sanitaria para garantir a estabilidade, continuidade e mellores medios. Este traspaso non é unha perda, é un avance, é estabilidade, é futuro, porque non por pasar agora a un servizo xestionado polos Sergas imos deixar de loitar por este servizo, imos seguir pendentes, acompañando, escoitando ás profesionais, ás persoas usuarias e defendendo a súa sempre para que teñan os recursos necesarios, igual que facemos co conxunto da sanidade pública. Co acordo que hoxe traemos aquí, iniciamos tamén o expediente de cesión de uso do inmoble, garantindo a continuidade total do servizo dende o día 1. Pero queremos deixar tamén clara a nosa posición como concello. O futuro das UADs debe estar integrado no ámbito sanitario, nun espazo que non estigmatice as persoas usuarias e que permita unha atención máis completa e máis digna.
Por iso defenderemos ante os Sergas que unha vez completado o traspaso, este servizo se integre no Hospital da Mariña ou nun espazo sanitario equivalente, como podería ser o propio centro de saúde. Non falamos solamente dunha cuestión de ubicación, falamos de reforzar a atención en saúde mental, de avanzar cara a unha unidade plenamente integrada, multidisciplinar, e que permita ás persoas usuarias recibir un acompañamento psicolóxico, psiquiátrico e social sen sensación de sinalamento nin de separación con respecto a outras doenzas, algo que levamos sempre posto encima da mesa pola ubicación que temos neste caso en Burela. Hai que dicir que Galicia vai tarde. Na maior parte do noso país, na maior parte de España, as adicións xa están integradas no sistema sanitario e ubicadas en espazos sanitarios non municipais. Ese é o camiño, desde o Concello imos a seguir reivindicando, pero hoxe damos un paso moi importante, quedámonos con eso, un paso polo que levamos anos traballando, polo que insistiron profesionais e concellos, un paso pensado na xente usuaria, no equipo que sostén o servizo e no futuro da atención sociosanitaria da nosa comunidade. Por iso confío en que hoxe este pleno aprobe este punto por unanimidade. Pásolle o turno de palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de comezar con este punto da orde do día, queremos solicitar o auxilio do secretario e queremos saber se estes documentos que son públicos e se calquera veciño ou veciña que queira acceder a eles pode acceder a eles. A que se refiere con si pode acceder aos documentos dos veciños? Se algún veciño quixera ver algún dos documentos que hai, podería acceder a eles. Tería que pedir acceso e se ten un interese legítimo poderíselle conceder ou denegar. Entón, non todos os veciños teñen interés legítimo neste expediente. En cada un dos expedientes hai que analizar cal é o interese legítimo de cada un dos interesados. O que está claro é que en ningún dos asuntos do pleno toda a poboación ten acceso a todos os expedientes. Só naquelas partes dos expedientes que teñen que ser públicos. Por exemplo, se aproba unha ordenanza, esa ordenanza públicase no Boletín Oficial da Provincia. Para que? Para que todos os destinatarios a poidan coñecer. En cambio, hai actos que son de particulares, nos cales só teñen accesos particulares. Se usted me solicita unha licencia de obra e a concedo, usted vai a ter acceso a ese expediente. Pero eu, que mellor son o seu veciño, lle teño que denegar o acceso a ese expediente porque non acredita un interese legítimo. Entón, non entendo de todo a súa pregunta polo feito de que dependerá de cada un dos casos concretos. Bueno, pois aclarado isto, tal como pudamos comprobar, non se aclarou fehacientemente por que se fixo este pleno de forma urxente, habendo tempo suficiente para facelo de forma ordinaria, salvo que o único interese fora facer un pleno monotemático sobre este asunto para poñer en valor determinadas cuestións. Unha vez analizado o expediente, vamos a plantexar seriamente, por iso lle preguntaba ao señor secretario se podían acceder a estes documentos os veciños ou non. Porque unha vez lido o contido deste expediente, ímonos a plantexar seriamente se facer públicas determinadas cuestións que venden aos plenos de documentos que se introducen nos expedientes. Porque cando lle dicimos aos veciños e veciñas de Burela, dende hai ben tempo, a degradación a que se está sometendo ao Concello de Burela, a degradación institucional, e que facemos esa comparanza co goberno central, non o dicimos porque sí. É unha realidade obxectiva. E neste pleno volvese a poñer de manifesto un expediente que non debería ter maior problema, pois hai quen se empeña en retorcelo. Porque, postos a analizar o contido de algúns documentos deste expediente, de algún dos documentos, podemos ver o sesgado dese documento, a carga política que trae. E convidamos a calquer traballador ou traballadora municipal que teñan elos políticos, a que deixe de esconderse detrás do seu posto de traballo e que dé ao salto a algunha das formacións políticas que hai agora ou que cree unha propia. Iso é o acorde. O que si pedimos, non pedimos, exiximos, é ética profesional. A todos os traballadores e traballadores do Concello. Ética profesional. A meirande parte deles cumplen con iso, e algúns, disimuladamente, dende hai tempo, vemos detectando determinadas cousas,
un pouco extrañas, pero últimamente xa sin ningún reparo xa se poñen ben as claras en riba da mesa nalgúns documentos que se traen aos plenos, concretamente neste expediente. Entón, se hai algún traballador do Concello ou traballadora que quere facer política dentro do seu posto de traballo, é xusto que os veciños e veciñas de Burela o sepan. E sepan a caterse tamén, nun futuro. Por iso que o que pasou con outros funcionarios, neste caso era un funcionario, no Goberno Central recentemente, non debería dar pé a que calquera traballador ou traballadora deste Concello faga o que lle veña en gana. Debería ser ter unha equidistancia e un asepticismo absoluto no seu traballo. E non algunhas cousas que nos atopamos neste expediente. Polo demais, este é un asunto que xa ven de vello, como ben se dixo, xa no mandato anterior se tentou esta asunción de competencias e que a unidade do centro de drogas fora asumido polo Sergas. Naquele momento era curioso ver un pleno era un pleno destes tamén nos que se utilizaba unha moción para facer ariete político contra a Xunta. Algunha das persoas que defendeu esa moción, ou máis que defendeu, que expuxo os puntos, curiosamente nese momento vías abocadas, en ese momento o Sergas houbera asumido as competencias, vías abocada a perder o seu posto de traballo, porque non estaba garantido tal cual estaba a situación naquele momento. Pero, bueno, isto é algo que ven de antes, xa hai tempo que algunha, polo menos, non sei se todas, pero algunha das traballadoras xa hai meses, cando menos preto dun ano, que as traballadoras saben que van ser asumidas polo Sergas a principios de xaneiro do ano 26. Bueno, principios non sei, a principios do ano 26, non sei se en xaneiro. E polo demais, isto é unha cuestión que se ven puide haberse feito de outra maneira, porque se puderon haber tratado outros temas na comisión informativa, vemos aquí a pleno, é algo que, dende logo, o Goberno da Xunta de Galicia conseguiu que se chegara a un acordo cos diferentes actores e que non dá máis de sí. Moitas gracias. Ben, pídolle respeto que non use aos traballadores públicos para facer oposición. Céntrese no tema do día, estudio e un pouquiño máis para non ter que utilizar iso como arma política. Señor Pillado. Ben, grazas, señora alcaldesa, non podía pasarse por vez. Deberíase sentir extraño se non pasaba por vez de facer destas artimañas para un pouco ensombrecer un día que debería ser de ledicia para o Concello de Burela. Falou vostede de que se utilizaba este pero para poñer en valor determinadas cousas, ao meu creo que hai que poñer en valor o feito de que 13 concellos vía FEGAMP chegan a un acordo coa Xunta de Galicia para que dunha vez por todas a Xunta comece a asumir as súas propias competencias e as súas responsabilidades, non? Falou de que as traballadoras saben onde fai un ano que iban ser asumidas polos Sergas, iso moito dicir, non sei se fala con elas ou non, pero fai un ano non teña nada claro que foran a ser asumidas polos Sergas, digo eu que estivemos en bastantes reunións, non estaba tan claro, fai un ano iso. Sobre dar o salto ás formacións políticas, a ética profesional, leo que abonei textualmente, ética profesional dos traballadores a través do Concello. Vostede, é porque vostedes no seu grupo municipal non perden oportunidade de faltar ao respeto aos traballadores e as traballadoras do Concello. Vímolo no pleno anterior e hoxe, como digo, non podían pasar por vez. Pero é que é increíble, encima que falo o PP diso, pero da ética profesional, é que é increíble. É que aquí estamos, sobre todo para apoiarnos o traballo dos técnicos, os traballos do Concello, é para, desde logo, non faltar, polo menos non faltar iso ao respeto. E se cabe poñer en valor o seu traballo, que é o que nos facilita moito as cousas, tanto aos que estamos gobernando como aos que estamos na oposición. É inadmisible que se veña aquí a faltar ao respeto aos traballadores a través do Concello, que sacan o seu traballo de forma totalmente honesta e digna. Eu non teño ninguna dúbida sobre ningún traballador do Concello. Vostede tena. Nin do Centro de Asistencial de Dependencias, nin ningún outro departamento do Concello. É que non se podemos poñer ninguna dúbida sobre eles. Ben, volvendo, como soe decir, volvendo ao rego, aproveito para agradecer o traballo feito dende o AD, dende estes anos de toda a dirección,
e así como do resto do persoal da UAD pola súa predisposición e a comprensión durante este tempo que estivemos ao frente desa área. E, como se dixo, é unha loita que ven de atrás. Eu recordo no mandato anterior, cando dimos voz tanto a un compañeiro do Servicio de Saúde Mental do Centro de Saúde como a directora do centro da UAD para expoñer os problemas que había tanto en saúde mental como na UAD. Dende que intentamos nestes 2 anos que levamos, ou 2 anos e pico que levamos levando o servizo, intentamos cumprir cos que o servizo é o mellor maneira posible. Conseguiuse estabilizar o persoal, non fomos o primeiro concello que conseguiu estabilizar o persoal da UAD, pero sí que pudemos saber no transcorrer de diversas reunións que sí que hai concellos que ainda non conseguiron estabilizar ese persoal, así que queremos unha xestión bastante boa por parte deste concello. É evidente que isto que se trae aquí é unha demanda xusta, que o lógico é que un servicio sanitario se ofrece dentro do Sergas, que é o Servicio Galego de Saúde, e non dentro de un concello, que queremos que tamén se está, como dixen, a dar un exemplo de colaboración interadministrativa, que veu evidentemente a existencia por parte dos concellos para así forzar que a Xunta tomase esta decisión. E teño que dicir que en todas as reunións nas que asistimos e se levaron a cabo non houve ningún só reproche político, ali estaban representados políticos ou cargos políticos e cargos públicos de todas as cores políticas, non? E agardamos que a partir deste momento este trámite sirva para que o servicio mellore en canto a recursos e persoal. En canto a instalación, como xa se dixo tamén, nós somos partidarios de que a UAD debe estar noutra ubicación. Se ben a certo que agora se está a facer un convenio dunha determinada duración, eso non quita para que sigamos insistindo a poder haber un acordo para que a UAD se sitúe nunha dependencia sanitaria. Incluso nós propoñemos tamén que se arranxe Casa do Mar para que ali se concentre determinados servicios sociosanitarios. A parte así, se a UAD ten a súa instalación noutro lugar distinto, pois a instalación que ten actualmente, que é do Concello de Propiedade do Concello de Burela, podría ser utilizada para outros fins que para nós serían máis proveitosos, sobre todo polo tema que xa se insistiu en que na ubicación actual pois calquera pode identificar a quen vai ali, estigmatiza e vulnera a intimidade dos usuarios do servizo. E polo de agora nada máis, nós evidentemente estamos de acordo. Ben, era previsible que o Partido Popular, ademais de atacar dende o primeiro momento, aproveitase o punto para poñer en valor a Xunta de Galicia. Nós poñemos en valor o traballo colectivo, pero hai algo fundamental que hai que dicir, non? Que este traspaso non nace dunha iniciativa da Xunta, nin dunha planificación autonómica, nace dunha demanda insistente dos concellos, dos profesionais que levan anos afogados, sostendo un servizo esenciales sen medios, que é o que correspondería, non? Foron os concellos e as propias UADs quen loitaron para chegar hoxe aquí. Quero aproveitar para dicir tamén que despois desta loita, e así se lle trasladou tamén tanto a FEGAM como ao Conselleiro de Sanidade e a persoal da Autonomía da Xunta de Galicia, porque aínda que o señor Rouco pense que Xunta e Partido Popular é o mismo, a Xunta é de todos, non temos malas relacións, estámoslo vendo hoxe aquí, e o seguinte paso que queremos atención temperá, que tamén haberá que liderar ese traspaso deste servizo, é o xusto para que as listas de agarda dos nosos nenos e nenas pois se minimicen e sexan atendidos como se merecen. Aínda que despois vou ter outro turno, quero que pensemos en que hoxe é un día histórico, que é un día positivo e que o que traemos aquí é importante para Burela e para toda Galicia. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Cando deixen de terxiversar as palabras que din os voceiros da oposición, pois avanzaremos políticamente neste concello. Acaba de dicir que a Xunta de Galicia é de todos, efectivamente. Gustaríamos pensar que tamén que o Concello de Burela é de todos, non só do equipo de goberno. Gustaríamos pensar iso. Non é a primeira vez nesta corporación, neste pleno, que hai que volver a traer asuntos á orde do día porque se debatiron, fixáronse mal, a pesar das advertencias, e a pesar de que había documentos técnicos que acreditaban que se podía facer así. Non é a primeira vez. Logo, os técnicos, as persoas, os traballadores, en xeral, son humanos, equivócanse, erran, unhas veces intencionadamente e outras
sin ter intención. Nós queremos pensar que se equivocaron sin ter intención, neste caso. Pero a carga política que hai en algún dos documentos que figuran neste expediente sobraba. Sobraba. Puido saber feito de outra forma. Puido saber feito de outra forma. Pero iso que non deberían xulgar son os veciños e veciñas de Burela cando se algún día teñen acceso a esa información. Xa veremos. Xa veremos. Recorda as palabras que dixo, a Xunta de todos, o Concello de Burela esperemos que tamén sexa de todos, e non só sexa duns poucos, como tratan de demostrar constantemente. O respeto hai o que pedir a todos, e o respeto dun técnico demóstrase no seu traballo. O respeto dun profesional, dun traballador, demóstrase no seu traballo. O respeto dun médico demóstrase no seu traballo. Etcétera, etcétera, etcétera. Aproximadamente hai un ano sabían isto. Hai uns meses confirmámoslo na última reunión que mantivemos de traballo co conselleiro da Xunta. Cando veo a Burela, hai máis de 30 persoas de testigos, máis de 30 persoas, un grupo de traballo que houve aquí en Burela, que se reuniu aquí en Burela, e nesa reunión, despois desa reunión, trasladamoslle esas cuestións a varias, neste caso femininas, traballadoras da UAZ. Logo, isto xa se sabía hai tempo. Que se retrasara por determinadas circunstancias, por A ou por B, iso é outro tema. Pero, bueno, os veciños e veciñas de Burela teñen ben as claras o porqué o formato elixido hoxe para facer isto. Cando houve outras cuestións da mesma importancia, cando menos, aquí no Concello de Burela, que foron solapadas, introducíndolas nos plenos ordinarios. Pero había que facelo así, deste xeito. Esperamos que o Centro da Unidade de Drogodependencia siga a funcionar así de ben, ou mellor, se pode ser, que haxa sempre un médico ali, non como sucedeu a todo agora, tal e como anunciou a señora López Moreno no seu momento. E exiximos, non pedimos, non rogamos, exiximos que os traballadores do Concello, algúns de forma puntual, sexan profesionais co seu traballo. Exixímolo. E que este Concello que demostren co seu traballo que este Concello é de todos. De todos. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, para comezar polo final, señor Rocco, para exigir a profesionalidade hai que tela, hai que demostrala. Ben, indo por partes o que se acaba de decir, que vostede fai unhas acusacións sin ninguna prova. Fai unhas acusacións falando de que non demostra nada, non fai ningún textual, non alega que hai a parte que non é que ten carga política. Vostede fai unha acusación de que hai un documento ou algunha parte do estudiante que ten carga política, pero non dice absolutamente nada de cal, nin de por qué. Bota ao aire, encendo o ventilador do lixo, pero non di cal é exactamente iso, non proba absolutamente nada. Claro, fala de que se a Xunta de todos ou o Concello de todos, ese é o seu problema, que vostedes creen que as institucións, nomeadamente a Xunta de Galicia, incluso o Concello de Burela, lles corresponde, e pensan que ahora como estamos nós, que estamos de prestado. Ese é o que vostedes pensan, que isto lles corresponde e que nós é como se estuéramos usurpando esta institución. Ese é o que lles molesta, pero tense que aguantar porque a democracia venlle a ser así. É algo que demostra que vostedes non creen que a Xunta de todos é o que dixo a continuación, que vostede dixo que xa vostedes fai 3 meses ou así trouxeron acordo como se vostede, que non ten absolutamente ningún cargo público institucional, poidese ter a capacidade de traer acordo ningún. Vostede non, sinto yo dicir, pero non é ningún para vir a anunciar nada das traballadoras e traballadores da unidade de asistencial de drogodependencias. Ben, falando tamén do que dixo do tema do médico, para nós isto é un avance, sobre todo porque se integra a unidade asistencial de drogodependencias na sanidade pública e no servicio, por exemplo, de saúde mental, vai haber moita máis facilidade para suplir as vacantes, como é o caso do médico, que ahora evidentemente é unha vacante, con persoal que haxa no servicio, por exemplo, de saúde mental que fose máis aquí. Ou se quere reproduce a conversación que tivemos cos Sergas cando tiñamos a necesidade de suplir a vacante. É o que nos dixeron.
Pero posto que estamos aquí traendo un acordo coa Xunta, non vamos a reproducir esa conversación das saídas e das solucións que nos deu o Sergas para cubrir esa vacante, porque vamos a intentar, como se dice, vamos a intentar elevarnos den. Só para rematar, isto é unha carreira de fondo que non remata aquí, isto non pode ser máis que o punto de inflexión para que dentro da administración autonómica se sigan a asumir competencias propias e responsabilidades, como pode ser, como xa se indicou, a UATEO. Incluso nós imos máis lonxe e queremos que o SAF, o Servicio de Asistencia no Fogar, tamén é unha competencia que deberá asumir a administración autonómica, e para iso imos a seguir traballando, porque tanto neses servicios de unidade de atención temperada como do SAF queremos que os concellos temos un infrafinanciamento e non temos a total capacidade para facelo, facémolo da forma máis digna que podemos. Así que, nada máis, evidentemente, estamos a favor. Moitas grazas. Ben, pois nada, imos a rematar en positivo. Logro colectivo, logro das profesionais e dos profesionais de todas as unidades galegas, logro da FEGAM, logro dos concellos e logro da Xunta de Galicia. Así que, sen máis, procedemos á votación. Hoxe é un día moi importante. Votos a favor. Unanimidade. Moitísimas gracias e moitas gracias por estar vendo este pleno. Bo día.